Os nacionalistas abren o curso político en Rianxo coa realización do acto de homenaxe ao pai do nacionalismo galego, Castelao. Como cada xaneiro, o BNG reuniuse en Rianxo para render homenaxe a Castelao cando se cumpren 133 anos do seu nacemento. No paseo da Ribeira ante o busto do ilustre rianxeiro, Adolfo Muiños abría o acto, co que tamén arranca o curso político cara ás eleccións municipais do 26 de maio. Muiños repetirá como candidato tras 7 anos e medio como alcalde da vila. Adolfo Muiños convidou a seguir o exemplo de Castelao polo compromiso ético que representa, exemplo de entrega ao pobo e á nación galega, pola defensa do idioma e a cultura, afirmou. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, aproveitou o acto en homenaxe a Castelao para reivindicar a vixencia do seu ideario e denunciar a interpretación feita polo Partido Popular da obra A derradeira lección do mestre. Ante o busto do histórico nacionalista, instou a defender as ideas de Castelao para agrandar e fortalecer ao BNG de cara á cita electoral do 26 de maio. Que para nós é vital reivindicar os símbolos e a historia, e importantísimo que non sexan outros quen escriban a nosa historia nin deturpen os nosos símbolos, porque claro que importa a historia e os símbolos. E por iso estamos aquí reivindicando a Castelao e con el reivindicamos o seu legado máis importante, o nacionalismo. En estes tempos de confusión, de posverdade, de mentiras, onde se deturpan as palabras, eu creo que é necesario, fundamental, lembrar que o nacionalismo é o contrario do chauvinismo e do imperialismo, que o nacionalismo é un movimento progresista e democrático porque defendemos a igualdade de todos os povos e as persoas, que o nacionalismo é o máis cosmopolita que hai, porque aquí sempre decimos, convén non confundir ser cosmopolita con ser cosmopaleto, e ser cosmopolita é preocuparse do mundo empezando polo que temos ao noso lado. Ana Pontón fixo un chamamento a traballar con forza, con convicción e con confianza para fortalecer ao BNG como alternativa ao Partido Popular. Ana Pontón criticou os recortes na sanidade pública e as privatizacións, xogando coa vida das persoas. E fixadevos se é potente e vixente a mensaxe de Castelao, que aínda hoxe o españolismo ten necesidade de manipulalo. Efectivamente, nos decimos Castelao é patrimonio do pobo galego, é patrimonio de todos os galegos e galegas, claro que sí, de todos, menos dos fascistas que o exiliaron ou dos que asasinaron a Bóveda e a tantas persoas no noso país. Claro que Castelao é de todos e de todas, menos dos que defenden un rancio españolismo, dos machistas, dos xenófobos e dos neofascistas. Castelao é patrimonio de todos os galegos e de todas as galegas, pero non se pode reivindicar a Castelao e criminalizar o nacionalismo e prohibir o idioma galego para ensinar matemáticas ou ciencias. Non é compatible. A derradeira lección do mestre é a antítese do que defende Feixóo. Pontón, que aproveitou para expresar públicamente o apoio do BNG á compañeira Adriana Ordóñez, concelleira en Rianxo, que presentou unha denuncia por violencia machista para que se investigue até o final e con todas as consecuencias.